economía da conservación. Como comentamos en temas anteriores, a realización de proxectos de conservación e xestión ecosistémica se atopa na interfase entre moitas aproximacións derivadas de eh, formacións eh, complementarias. É evidente que conservar e manter os eh, procesos das, dos ecosistemas ten un custo económico. Por lo tanto, a economía é unha parte fundamental da actividade de conservación. Temos aquí que volver sobre o concepto de sustentabilidade ou de desenvolvemento sustentable. E para iso, prefiero en este momento empregar este esquema de Robert Costanza sobre eh, economía ecológica, que presenta, por un lado, a economía convencional, así llamada, que tiene que ver con los sectores económicos cara a los sectores económicos, mientras que el resto das de las aproximaciones de este eh, cuadrado, donde tenemos cuatro posibilidades, sería dos factores ecolóxicos, dos sectores ecolóxicos hacia os sectores económicos, hacia os sectores ecolóxicos, co cual teríamos eh, unha ecoloxía convencional neste caso. Et o que aparece aquí resaltado en verde sería o que Constanza defende que se inclúe dentro da disciplina de economía ecolóxica. É dicir, a economía ecolóxica sería unha aproximación ou estudio económico que incluí tamén parte da ecoloxía, ou polo menos o que aquí chama a ecoloxía convencional, que realmente visto que eh, se trata da xestión ecosistémica, pois sería unha ecoloxía cunha un punto de vista uh, fundamentalmente ecosistémico. Podemos en primeiro lugar recordar ou presentar que se entende por economía, aínda que todos temos seguramente unha visión do que isto é. Gústame esta definición de Friedman, que aparece neste libro online, que dice que a economía é unha forma de estudiar o comportamento que, que asume que as persoas teñen objetivos e que, polo tanto, tenden ou forman ou buscan, procuran a forma correcta de acadar eses objetivos. É dicir, a economía sería un estudio de comportamento racional dos individuos. Evidentemente, isto sería a economía humana, pero poderíamos empregar este termo tamén para a economía de outros organismos. De feito, na historia da ecoloxía, durante moito tempo se falou da economía da natureza, é decir, é o uso dunha aproximación económica o que caracteriza tamén os estudios da ecoloxía. Consideremos, por exemplo, este, este caso que propón Friedman no seu libro, Alguén que ten que tomar dúas decisiones. unha delas sería comprar un coche e a outra sería decidir por qué político votar. Se supoñemos que a persoa eh, medita un pouco sobre o asunto, eh, valoras as distintas opcións, chegamos a esta conclusión. En primeiro lugar, no caso do vehículo, será el mesmo que determine que modelo vai comprar. Non depende realmente, eh, polo menos non de maneira fundamental. Doutras cuestións máis que da súa propia decisión Evidentemente coas limitacións presupuestarias que cada un poda ter Pero no caso do político, a decisión que a persoa tome En realidade afecta dunha maneira moi infinitesimal uh, o resultado non? Eh, Esa decisión sería irrelevante se o candidato fose elexido independentemente do voto da persoa E tamén sería irrelevante se o voto da persoa uh, vai parar a un grupo de de votación que non acada ningún tipo de representación. É decir, consecuentemente podemos pensar que a persoa vai dedicar máis tempo a decidir que coche vai comprar que non a que partido político votar. Eh, é curioso esta forma de aproximarse á economía, non? Esperamos que o comportamento político estea caracterizado por unha ignorancia racional. É racional ser ignorante ou ser parcialmente ignorante, cando a información nos costa máis que os propios beneficios que esa información aporta. Esa sería a mensaxe principal desta eh, idea. Eh, que eh, aplicación ten isto no noso campo da conservación? Pois, eh, basicamente, na cuestión de que eh, cada un de nós tendemos a eh, ignorar as consecuencias dos nosos actos, porque consideramos que teñen pouca trascendencia mental ou ninguna. Consideramos que cada un de nós, como individuos, non temos a posibilidades de influir sobre o sistema. E isto, aínda que sexa certo, en realidade é unha visión demasiado uh, centrada no individuo e non tanto na posibilidade de que grupos de individuos consigan levar a sociedade cara un determinado destino. A valoración económica, polo tanto, será crucial no no caso da definición da sustentabilidade, palabra que é difícil concepto que é difícil realmente de definir e hai múltiples definicións de sustentabilidade e de desenvolvemento sustentable. Se consideramos como uh, moitos autores propoñen que um, as economías das uh, sociedades humanas teñen tres tipos de capitais, capital que sería eh natural, un capital que sería artificial e un capital humano, o que buscamos nunha sustentabilidade forte sería que o capital natural se manteña constante ao longo do tempo, é dicir que non se reduza este capital natural. Mentres que en eh, un caso de unha sustentabilidade eh, máis estricta, sustentabilidade forte, muy fuerte, eh, o que se pretendería sería conseguir que este capital natural que es crítico, que no se puede eh, recuperar en un tiempo eh, prudencial a escala humana, sería aquel que tendríamos que mantener constante. Es decir, una, una economía sustentable, por lo tanto, precisa que eh, tengamos en cuenta estas tres eh, formas de capital, eh artificial, natural e humano, que dá lugar ao capital total, ao produto nacional neto, por exemplo, dunha economía, e isto nos vai eh, afectar a como esa economía se eh, valora. Empregamos para todos estes casos eh, sempre un mesmo tipo de forma de comparación, que é unha valoración crematística, quer isto decir unha valoración en diñeiro. Empregamos, polo tanto, unha única conmensurabilidade. Asumimos, dende este punto de vista, que todo se pode reducir a unha valoración de tipo eh, monetaria e eh, este tipo de valoración non necesariamente vai captar ou capturar a esencia de moitos dos procesos que son relevantes dende un punto de vista ecolóxico ou dende un punto de vista social. Eh, entón, Que pretendemos manter? Isto seria unha das primeras cuestións que nos podemos plantexar cando falamos da sustentabilidade. En primeiro lugar, temos que distinguir entre unha sustentabilidade desde un punto de vista ecolóxico e unha que fuera estrictamente económica. De feito, non podemos facer esta dicotomía dunha maneira moi extrema, Porque a sustentabilidade dende un punto de vista a longo prazo require tanto da economía como da ecoloxía. Por lo tanto, un sistema económico como o que temos actualmente é bastante incompatible con manter o funcionamento dos ecosistemas, pero non é a única posibilidade que temos. Se definimos a sustentabilidade ecolóxica de unha forma clara, pois podemos entender a necesidade de conservar precisamente certos ecosistemas o máis complexos posibles para, entre outras cousas, unha aplicación práctica para conservar tamén a nosa propia vida. Nestes momentos de incerteza asociados á epidemia a pandemia global do coronavirus, pois é evidente polos eh, informes dos expertos, que unha boa parte das eh, enfermedades que se están orixinando últimamente teñen que ver precisamente coa destrucción de certos ecosistemas e co contacto con virus que ata de agora pois, estaban exclusivamente ligados a certas especies de animais. La sustentabilidad social, eh, obviamente, a tercera pata, danos a aproximación. Clarificar va eso, qué condiciones o qué tipo de organización social hemos conseguido conseguir una cultura que se vaya adaptando a un ambiente que estamos modificando a una velocidad de, eh, de vértigo. Esto significa, entre otras cosas, clarificar también las relaciones entre la cultura y la biología humana. Siguiendo con este asunto, deberíamos... definir as condicións para unha sustentabilidade económica, hai eh, un um, paradigma imperante os paradigmas imperantes, a forma de entender a economía actualmente, eh, está moi centrada en aspectos eh, ou prácticamente únicamente centrada en aspectos crematísticos e eh, empeza a ver críticas a este tipo de aproximación xa non tanto de grupos eh, a, que poderíamos chamar incluso marxinais no? movimentos de tipo marxinal social Sino que eh, moitos economistas empezan a ver que a economía de mercado libre pode non precisamente dar lugar a unha sustentabilidade de tipo económico a longo prazo Así que temos que identificar os puntos de conflicto entre esa economía de mercado que tantos beneficios nos proporciona a nosa sociedade E unha sustentabilidade que tamén manteña eh, os recursos dende un punto de vista ecolóxico eh, un modelo de economía clásica, eh, máis ou menos o que se presenta aquí neste esquema, no cual, se vos fixades, non hai ningún tipo de conexión co recursos ou co ambiente. É dicir, basicamente, este modelo de como funciona a economía humana sería que os fogares, as, as familias, pois dan eh, ou rentan a, as empresas, terras, forza de traballo, eh, También capital mediante sus investimentos, por ejemplo, en las acciones de las compañías. Y esas compañías, o que dan en, en, a cambio, son bens y servicios que producen y que nos consumimos. Por lo tanto, esto sería un círculo. Por otro lado, teríamos este otro sistema, donde tenemos que las empresas, pues o que están recibiendo de parte de dos, dos fogares, pues, sería precisamente o consumo. Y eh, por otro lado, das empresas cara aos fogares, pois hai ó, unha serie de rentabilidades e eh, beneficios que obtemos precisamente desa investimento. Non? E isto nos dá lugar ao produto nacional bruto deste, desta economía. Eh, como decía, non hai aquí nada relacionado co ambiente. E isto eh, é un modelo demasiado simplificado agora que somos máis de 7.000 millóns de persoas, é evidente que o noso sistema económico non o podemos desligar en absoluto de un sistema ecolóxico que é máis amplio onde estamos incluídos. É dicir, para que funcione o sistema económico precisamos de enerxía e materia que se obtén dos ecosistemas. E parte do resultado da nosa acción económica é a produción de enerxía degradada en forma de calor fundamentalmente, pero tamén materia degradada en forma de contaminantes, e isto pasa ao ecosistema. Así que eh non podemos desligar o funcionamento da economía do funcionamento da, dos ecosistemas. Esto nos da, por ejemplo, la idea de que lo que tenemos aquí pues, sería un techno-ecosistema, un concepto que propuso hay unos anos, eh, Odom, eh, un Sanos o Dum, uno de los fundadores de la ecología moderna, y que realmente eh, parece cada vez tener más relevancia desde el punto de vista de la economía. imos eh, presentar algunhas ideas básicas de economía ecolóxica que creo que son eh, relevantes para o noso curso de conservación. En primeiro lugar, a cuestión da optimización. Eh, os modelos de optimización se empregan eh, dende hai moito tempo en economía, tamén en ecoloxía, particularmente na ecoloxía do comportamento, e vou empregar precisamente un exemplo destos para ilustrar un modelo de optimización. Por exemplo, aplicado a algo tan, eh, poderíamos decir, sorprendente como sería caleo nivel óptimo de contaminación que unha empresa pode mm, ou liberar ou produce. ¿no? Entón, isto o podemos ver con o que se chama o teorema do valor marxinal. Se non temos nun gráfico representado os beneficios e os costes da, da produción desta empresa frente ás emisións contaminantes que a empresa produce, eh, os beneficios eh, que a empresa obtén da súa produción van aumentando a medida que aumentan as emisións, pero ten ou normalmente isto unha mm, unha lei de disminución de de beneficios, que decir que a medida que aumentamos as emisións non aumentan os beneficios da mesma maneira. E por outro lado, os costes para reducir esas emisións van aumentando dunha forma bastante eh, elevada, particularmente se aproxima a un crecemento exponencial, de tal xeito que teríamos unha figura con este aspecto. Entón, o noso nivel óptimo de eh, contaminación Sería precisamente aquel que fai máxima a diferencia entre los beneficios y los costes totales del proceso eco, eh, eh, económico implicado en la empresa. Entonces, tendríamos un nivel óptimo de emisiones, que sería aquel que nos da los máximos beneficios, teniendo en cuenta los costes asociados para controlar esos eh, esa contaminación. Como decía, isto é eh, o, o teorema do valor marginal. Eh, Podemolo ver agora con un exemplo que vou pregar un exemplo eh, do comportamento de un animal. Neste caso, a mosca das bostas, eh, escatófaga estercoraria, que eh, aquí habemos moitos individuos sobre unha bosta de vaca e este é un macho eh, que podemos observar en detalle. Ben, esta mosca ten, esta foi estudiada hai moitos anos, nos anos 60, por George Parker, Eh precisamente dun traballo de Parker do ano 76, pois presento a aplicación do modelo de optimización polo valor marxinal polo teorema do valor marxinal para entender en que consiste isto. A idea é que eh cando temos unha unha actividade económica ou de comportamento neste caso de economía dun animal que é incompatible con outra, eh a topar eh, o término que dá o máximo beneficio Eh, se puede empregar para eso eh, un teorema. que é o do valor marxinal cando os beneficios precisamente siguen unha lei de disminución de recursos, de, de beneficios, perdón. Entón, eh, se representáramos en este caso eh, o comportamento de cópula desta especie, os machos canto máis tempo están en cópula, máis porcentaxe de ovos consiguen fertilizar. Pero a partir dun certo mm, dunha certa duración da cópula, está comprobado, eh, e estes son os datos reais dos experimentos de Parker, que xa non aumenta aumenta prácticamente eh, o, o grado ou a porcentaxe de ovos que que fertilizan, polo tanto teríamos unha lei de disminución de beneficios. Eh, se ademais consideramos que as moscas non poden copular e ao mesmo tempo buscar unha parella para copular de novo, eh e calculamos canto tempo en media lle toca ou lle costa a un macho atopar unha nova femia para aparearse con ela, eh isto estaría no eixo horizontal cara á esquerda en término negativo eh buscamos ese valor e eh a partir de aí unimos ese valor coa curva eh no momento da tangente e aí precisamente o que o teorema nos predice que debería ser a duración óptima da cópula, porque estaría o macho eh maximizando os seus beneficios mentras copula e tamén maximizando o tempo que dedica a buscar novas femias. O que predice este sistema sería que a duración da cópula sería de 41 minutos e o que se so observa nos experimentos de parque eh, directamente no campo foi de 35,5 minutos. Eh unha eh, correspondencia muy boa, aunque no perfecta, y de hecho con estudios posteriores empregando más variables para entender eh, de mayor mell o comportamiento de este animal, pues conseguir una predicción casi perfecta de la duración de cópula. É dicir, no caso de unha actividade económica sería o mesmo. Se non podemos producir eh, e ao mesmo tempo eh, diminuir a contaminación, temos que buscar un valor óptimo para ambas cousas que son incompatibles. Eh? Este sería a idea do teorema do valor marginal. Máis conceptos importantes desde o punto de vista económico pois son, por exemplo, o concepto de externalidade. Eh, dende un punto de vista uh, da economía, eh, unha externalidade sería eh, cada todo tipo de ben e actividades económicas que non están incluídas no no prezo de mercado, non teñen prezo de mercado. E polo tanto non se inclúen no prezo de dos produtos ou dos servizos. Eh, como exemplo para entender este concepto temos aquí as curvas de de ganancias e beneficios que eh, teríamos, por exemplo, da produción de, de alimento, de hortalizas, eh, con eh, relación a cantidade producida e o precio que esperamos que no mercado acaden eses produtos. Entón, como explica na figura, o que temos aquí se é un modelo simple de demanda eh, e oferta, En principio, a primeira curva, recta en este caso, ese subcero pois nos representa o que sería a capacidade dos productores destes dos alimentos para producir eses alimentos a diferentes precios e estaría con esta pendente. A medida que o precio do alimento sube, a cantidade que os eh, granxeiros están dispostos a producir tamén se incrementa. Pero D é a curva de demanda, que ilustra que cando o precio aumenta, a demanda cae. É dicir, eh, nos estamos dispostos a comprar menos dun produto canto máis caro é. Así que esta sería a forma en que estas dúas curvas se eh, cruzarían neste punto. De aquí teríamos un valor Q sub cero, que sería o prezo que acadaría este eh, este mercado no seu equilibrio, cando temos, polo tanto, que P sub 0 é igual a Q sub 0 e este sería o valor do, de equilibrio do sistema. Se incluimos unha externalidade, por exemplo, como aparece aquí, por exemplo, a, o coste de manter biodiversidade nos cultivos agrícolas, que é máis caro que non mantelos, pois isto resultaría que agora, eh, incluindo ese, ese coste dentro dos nosos cálculos, a nosa curva De, de producción se movería cara eh, arriba a esta línea verde e polo tanto o noso novo prezo de equilibrio sería maior e a cantidad de producida menor eh, o sistema quedaría aquí un novo eh, punto de equilibrio é dicir, unha externalidade cando se introduce dentro do mercado o que normalmente vai facer é que o prezo do produto aumente e polo tanto a demanda dese produto diminúa. E este concepto de externalidade é importante dende un punto de vista da xestión. Outro concepto moi eh, empregado nas, eh, na economía clásica, pero tamén na economía ecolóxica, é un análisis de coste e beneficio. Esa análise de coste e beneficio eh, se emprega precisamente para determinar eh, se un determinado mm, proxecto ou unha determinada actividade é mellor que outra. Eh, para eso se tenta valorar todo empregando unha valoración monetaria. Se identifican e se cuantifican todos os efectos relevantes sobre o, o sistema de estudo se valoran monetariamente, ese produce o que se denomina o desconto do futuro, que quede decir que aquelo que ten lugar no futuro vai ter un prezo actualizado menor, tanto se é positivo, se é un beneficio, como se é negativo, como se é un coste. Eh, agregamos todo, eh, calculamos os valores netos actuais, facemos eh, evidentemente unha análise de sensibilidade para ver ata que punto, o sistema eh, depende dos valores dados a certos parámetros fundamentais dentro do propio sistema e de aí sacaríamos, por lo tanto, o que indica aquí, ¿no? un, un, o que sería un consello para os eh, que teñen que tomar as decisións políticas. O problema deste sistema está en varios puntos, dende un punto de vista da obtención da sustentabilidade. Un deles é moi grave é o desconto do futuro, que xa comentamos máis de unha vez, que eh, non é justificable dende un punto de vista de como está a funcionar a economía. Ten moitos moitos puntos negativos. Por outro lado, o desconto do futuro non discute, non distingue, perdón, entre quen recibe os beneficios e quen recibe os costes, e isto é outro factor moi relevante á hora de buscar e procurar unha eh, sustentabilidade tamén dende un punto de vista social. Eh certos proxectos poden ser de un punto de vista global positivos en cuantos beneficios que proporcionan, pero en realidade esos beneficios van a moi poucas persoas e a maioría das persoas de dessa sociedade en realidade se ven presudicadas. Pero como os beneficios de quen recibe eses eh esos beneficios valga a redundancia, como a suma de eso é moito maior que a suma dos costes, pues se eh, dá como positivo o o sistema, o proxecto cando eh, socialmente sería absolutamente non sustentable. Mentemos, polo tanto introducidas estes eh, conceptos de economía que son relevantes en o noso punto de vista da xestión eh, para a conservación, e eh a cuestión que se estaba plantexando en todos estes casos é eh, sempre esta, a valoración monetaria. E esa valoración monetaria pois pues, é difícil para moitos eh, sistemas que non están no mercado, obviamente. O valor de la biodiversidad se podría uh, dividir en varios tipos. O valor económico total de la naturaleza en los sistemas ecológicos. Ten por un lado valores de uso. Eh, que consumen, por lo tanto, recurso, y e valores de no uso que no van a consumir ese recurso. Entre los valores de uso, aquellos que son de uso directo, por ejemplo, recursos de tipo alimento, como puse aquí, o por ejemplo, energía o materiales, son los más claros. Estos normalmente tienen un precio en no el mercado, e son muy tangibles, en no el senso en que son fáciles de entender, eh, son fáciles de valorar. Eh, Valores de uso también serían de uso indirecto, aquellos que dan beneficios de tipo funcional, eh, por ejemplo, regulación de los ciclos bioseoquímicos por parte de los organismos o, como puse aquí este ejemplo, de un sírfido, que eh, un insecto que se alimenta eh, cuando el larva dos pulgones, y, por lo tanto, es un controlador de pragas. é un animal que dá beneficios á agricultura e cando é adulto ademais é un polinizador, polinizador, por tanto, dá outro tipo de beneficio tamén para a agricultura. Non só controla a praga cando é eh, unha larva, senón que da máis polinizas flores cando é adulto. E isto sería un beneficio de tu, de tipo indirecto. Normalmente isto non ten prezo de mercado, pero se podería valorar tamén dende varios puntos de vista. É relativamente fácil, todavía estamos na parte máis tangible do sistema. Os valores de opción, que serían os valores eh, futuros, tanto directos como indirectos da, da biodiversidade, xa son máis difíciles de valorar. Eh, aquí vos puse un exemplo de unha acacia, da cual posiblemente no futuro se poida obter algún tipo de sustancia química que sirva como unha medicina, unha hipótese, eh, pois puse o exemplo da acacia como podría ter colocado calquera outro organismo. E isto eh, está no futuro, polo tanto, o seu precio de valor, o seu valor de mercado actual é complicado de, de calcular, sobre todo, ten moitas eh, eh, ambigüidades ou dificultades. E xa, entre os valores de non uso, porque os valores de opción están un pouco a cabalo entre valores de uso e valores non uso, os valores de non uso estarían os valores de existencia, cale o valor intrínseco dos propios organismos, por exemplo, esta volvoreta, que, en principio, no ten ningún, ninguna valoración práctica, aunque podría ser, por ejemplo, una polinizadora, no he o caso posiblemente de esta especie, y eh, e otros valores, valores que podríamos eh, eh, suponer o pensar o incluso imaginar, ¿no? valores de tipo cultural, de tipo incluso religioso o espiritual, estéticos, a beleza dun organismo que, eh, aquí puse un exemplo do canguro, pero podría ser eh, calquera eh, animal ou planta que teña unha eh, un aspecto social importante, non? entón tamén iso teríamos aí en mente é dicir, pasamos de aspectos claramente calculables dende un punto de vista dunha economía de mercado hacia aspectos que son moito máis difíciles de transformar en eh, diñeiro en valoración económica Por lo tanto, los eh, valores de uso directo, los valores de uso indirecto, los valores de opción, eh, todos los que acabamos de explicar pues, eh, son cada vez más complicados de valorar y eh, también tenemos que tener en mente que la eh, valoración que las personas hacemos de esta biodiversidad depende de muchas cuestiones de tipo social. Eh, en ese punto de vista... Pues la existencia, por ejemplo, de la diversidad en sí misma puede ser valorada muy eh, útilmente por ciertos eh, segmentos de la sociedad. Eh, para eso, para valorar ese tipo de cuestiones, se tienen desenvolvido algunos métodos que vamos a ver a continuación en este tema. Como resumo de lo que acabo de comentar, aquí te des algún, eh, una lista que presenta tanto usos de consumo eh, alto como usos de consumo bajo, por ejemplo, visitar zoos, eh, parques, acuarios o investigación científica, eh, usos que no consumen, por ejemplo, observar aves, observar baleas, hacer eh, fotografías, caminar por la naturaleza, etc. Etcétera, etcétera. Todo esto serían usos de la biodiversidad que no van a consumir esos recursos y e permiten que eh, estén disponibles para más personas. No caso dos bosques, pois tamén temos, evidentemente, aspectos de valoración da diversidade. Eh, por exemplo, no caso dos bosques tropicais, aparece aquí unha lista de eh, eh, objetos ou eh, beneficios de tipo material ou non que teñen precio de mercado e aqueles que non teñen precio de mercado, ainda que algúns deles empezan a incluírse eh, incluirse en mercados certamente bastante curiosos, como podría ser eh, o mantemento da, de algún ciclo de un elemento como o carbono, que cada, polos seus efectos no cambio global, pois pues cada vez é máis empregado incluso para mercados tal cual de carbono con moitas eh, limitacións e con moitos problemas porque a parte ética eh, non se está tendo en consideración en moitos destes mercados. Entón, decía antes que é importante ter presente a forma en que as persoas valoramos cada un dos, dos recursos obtidos da biodiversidade. Y también es importante tener presente que las valoraciones sociales son intrínsecamente bastante volubles, pueden cambiar con mucha facilidad. Los cambios de opinión ilustrados con este ejemplo de aquí son algo que van a ocurrir en las sociedades de manera clara y que sobre todo a partir de momentos clave cruciais como o que estamos a vivir neste momento coa crise do coronavirus, por exemplo. Aquí o que se eh, presenta neste esquema pois é a porcentaxe de persoas que responden ante unha pregunta, eh, bueno, unha unha afirmación que é esta de aquí. Eh, que están de acuerdo o no con dicha afirmación. La afirmación es eh, que a protección de medio ambiente es tan importante que todos los requerimientos y e los estándares que se establezcan nunca son demasiado altos. De tal manera que continuar a, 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 mejorando nuestro no ambiente debe hacerse independientemente de cuánto coste. Bueno, pues eh, aquí hay distintos momentos. Esto es para sociedades de, de Norteamérica. desde setembro de 1981 hasta suño de 1989 e a pregunta, como podemos ver, foi cada vez eh, respondida con máis porcentaxe de persoas que están de acordo con esta afirmación e cada vez, obviamente, claro, a porcentaxe de persoas que están en desacordo son menos. Tamén hai unha porcentaxe de persoas que non saben ou non queren responder ante esta cuestión. O sea que os cambios son eh, relevantes e, por exemplo, aquí eh, é cando tivo lugar o accidente o petroleiro Oxi, eh, Exxon Valdez en en Alaska e a partir de aí pois se deu un cambio importante de na opinión das persoas cara a idea de que hai que destinar todos os recursos económicos necesarios para manter o ambiente en bo estado. Entón, eh, é importante ter presente isto, as persoas cambiamos de opinión eh cada vez que estamos máis informados tamén nos facemos unha um, unha idea de como responder ante unha determinada cuestión ambiental que ten que ver coa economía. Os costes, polo tanto, da conservación son grandes e eh, temos que valoralos porque nos proxectos, nos nas avaliacións de coste beneficio, eh, a cuestión económica, o diñeiro, sempre o que pesa máis. Entón temos que buscar formas de avaliar tamén os aspectos da conservación. Eh, a economía dos recursos naturais e a economía ecolóxica ten desenvolvido algúns métodos, imos ver dous deles que son relevantes. Primeiro, o método do custo da viaxe. Este método foi diseñado precisamente para aqueles casos onde o servicio ecosistémico que queremos valorar é algo que non podemos disfrutar salvo que nos desplacemos hasta o lugar onde eso está típicamente un parque nacional ou unha reserva ou calquera cuestión que é xeográficamente ligada a un lugar concreto. O método, polo tanto, o que emprega é eh, canto costa viaxar a ese lugar para estimar unha curva teórica de demanda de ese recurso, neste caso, eh visitar un parque nacional e obter o beneficio de tipo eh espiritual ou eh anímico ou o que sexa que nos dé esa visita. Eh, para iso temos en conta canto costa a viaxe en función da distancia e o número de viaxes realizadas. A curva de demanda se utiliza despois entón para calcular a cantidade monetaria que as persoas están pagando realmente para ir a visitar ese sitio. E iso nos dá unha idea do prezo da valoración económica que as persoas damos a ese, a ese servicio ecosistémico que hai que obter únicamente visitando un determinado lugar. Podemos ver un exemplo obtido do libro de Joan Martínez Alier de, de Introducción á la economía ecológica que mmm, calcula para un determinado lugar, un parque natural ficticio, cinco zonas con a cantidad de persoas que viven en cada unha desas zonas, cada vez máis longe do lugar, o número de visitantes que eh, chegan dende cada unha desas zonas, uh, A proporción en tanto por mil precisamente de las personas que están visitando en función de la distancia y un cálculo de lo que costa esa visita para esas personas. Evidentemente, o que vive más lejos está gastando mucho más que el que vive cerca. Por lo tanto, también esperamos que el que vive cerca visite más a miudo ese lugar que no aquel que vive longe. Eh, nestes datos ficticios, o número de visitantes por mil habitantes se relaciona co custo da viaxe mediante esta ecuación. Eh, ver nun gráfico, isto sería o que obtemos, miles de visitas frente ao precio do ticket de entrada estimado mediante este método do custo da viaxe. Como vemos, pois é un método que eh, basicamente lle pregunta a xente de onde ven para visitar un lugar, non sei se algunha vez vos tocou visitar un parque natural e que vos fixeran precisamente esa pregunta de onde nos visita ou, por exemplo, para algún monumento tamén se fai de tal xeito que así temos a información de onde veñen as persoas visitantes e de canto están gastando e indirectamente valorando este, este ben. Además deste, deste método, para eh outro tipo de valoración é eh, o que se denomina valoración de tipo contingente. E aquí vos poño un exemplo que está eh precisamente para eh unha ave de presa, a, a águia eh, calva de Estados Unidos, que ademais é un símbolo de moitos eh, estados, e está est extraído este exemplo do libro de Hunter de Fundamentals of Conservation Biology. Entón eh aquí o que mostra eh como se valoraría a existencia de unha especie de ave de rapiña deste tipo non é a mesma especie que está na fotografía porque non tiña a águia calga calva de Norteamérica pero esta é unha águia de Sudamérica e o que nos mostra aquí é que eh, o que se fai é eh, unha pregunta ás persoas buscando, neste caso, mil eh, residentes adultos do estado de Maine, enviándolles unha carta con unha pregunta do estilo que aparece nesta eh, neste cuadro, que vou traducir e, basicamente, o que dice é que o Departamento de, de, de Vida de Silvestre do estado de Maine eh, está xestionando as poboacións desta águia, dende hai anos, e que os esforzos permitieron incrementar la población desde 36 parejas reproductoras en 1973 a 127 actualmente. Una manera de incrementar los recursos monetarios disponibles para la gestión de estas águilas sería mediante una taxa, que o propio Estado poría e que se pagaría por cada un dos residentes. Se si unha tasa deste estilo fora aprobada especificamente para apoiar precisamente o incremento e o mantemento da poboación destas águias, isto eh, para chegar a 200 parellas reproductoras, durante, o sea, producindo ademais 200 individuos novos cada ano, isto lle costaría a vostede e aquí quedaría un oco en branco para indicar a cantidade que lle costaría durante 10 años, que se incrementaría las pues, tasas que se pagan para los productos comprados en no el estado de Maine. Este espacio en blanco se enchería con valores aleatorios entre 1 y e 101 dólares, tal sitio que habrá gente que reciba una carta donde le dice que costará 1 costará, pues, dólar o año durante 10 años, otros recibirán una carta donde les costará 50 dólares por año durante 10 años y otros incluso 101 dólares por año durante 10 años. Y las personas pues pueden responder ante esta pregunta y de este seito tenemos una idea de hasta dónde, hasta dónde valoran precisamente esa cuestión. Entón, este sería un exemplo aquí no caso das estimas, pois atoparon que o valor agregado da da valoración por parte das persoas é de 20.7 millóns de dólares durante 10 anos, o que demostra que a disposición a pagar e a valoración deste de deste eh, organismo pois é moi alta. Evidentemente, isto é contingente, que quere decir que é dependente das circunstancias. Se as circunstancias cambian, seguramente a valoración que as persoas dan cambia. Por exemplo, non é o mesmo a valoración que un daría se ten eh, un, un traballo fixo, estable e ben pagado que se eh, está no paro. Evidentemente, as circunstancias económicas das persoas van a afectar a súa disponibilidade para pagar. Eh, as fases de avaliación, polo tanto, Eh, otro ejemplo en este caso para la valoración ecosistémica de un río, pues sería determinar cuáles son los servicios ecosistémicos que se pretende obtener como proyecto, por ejemplo aquí eh, tenemos varios que se están buscando. Se establecen as accións de xestión, que sería o que se vai facer, neste caso unha banda de protección de 16 km de ancho ao longo de 72 km de río, restaurando a vegetación ripícola original, eliminando as explotacións agrarias e gandeiras na zona máis cercana ao río para aumentar a calidade das augas do río, diminuindo deste xeito o consumo de agua para a agricultura que está no 75% e pasaría ao 50%, e incrementando, polo tanto, o fluxo do río dende un 17% a un 42%, o que representaría unha ganancia anual de esta cantidad. Esto, este aumento pues permitiría recuperar precisamente una planta que eh, proporciona un hábitat muy importante para muchas aves y otros organismos nativos del río. Y un mecanismo sería pagar mediante el consumo de agua un incremento en el precio de agua. Las personas recibirían, por lo tanto, una pregunta con un gráfico como este. Esto sería la situación actual. Tenemos los campos agrícolas pegados al río con todos los problemas que esto genera en la calidad de agua del río. Tenemos eh, a nuestra zona urbana, las eh, plantas de tratamiento de agua, tanto para obtener agua potable como para obtener agua. Eh, reciclada, y eh, por lo tanto, eh, tratada para poder devolverla al río y cuando hay toda una serie de problemas, eh, por ejemplo, de lluvia muy intensa, pues los percolados irían directamente al río. Y esto sería un sistema que se pretende instalar, reducir la presión sobre el río algas arriba de la zona urbana, mm, separando a los campos agrícolas y los gandeiros del río, mejorando, por lo tanto, la estructura da vegetación de bosque de ribera y además pues eh, hacer un sistema de lagunaje para evitar que las aguas de escorrentía eh, fueran directamente al río. Con esto conseguimos aumentar la calidad de las aguas del río aquí, con cual o tratamiento para potabilización es más barato y también conseguimos además mediante este sistema de lagunaje y demás pues eh, disminuir la cantidad de agua que se ten que mandar a las plantas de tratamiento. Ben, entón as preguntas que se lle fan a xente sería esta cuestión, se a maioría dos propietarios votan a favor, pois eh, o que habería que facer, que pasamos da, do, do sistema actual ao sistema este eh, que acabamos de ver na figura anterior na parte esquerda e se o proxecto fora presentado no próximo referéndum e lle costara como propietario unha cantidade de tantos dólares cada mes na factura da auga, cree que votaría a favor ou en contra. Eh, e este sería, polo tanto, onde a xente diría voto a favor, voto en contra. Se lle colocan importes aleatorios, doce cantidades entre un dólar e 100 dólares, eh, a enquisa se fixo entre 100 individuos, responderon un 41%. los eh, resultados o que indicaron fue que a intención de pagar por parte de los que respondían de ese 41% era de 21 dólares por mes o intervalo de confianza está aquí esto sería un error que podemos admitir en torno a esta estima considerando que los 59% no respondieron e, suponiendo que estos individuos eh, estarían dispuestos a pagar cero, cero dólares o cómputo global que estaría dispuesto a pagar a comunidades entre 29 y e 79 millones de dólares por año, mientras que los costes de proyecto se calculaban entre eh, aproximadamente unos 17,8 millones de dólares por año. Como vemos, pues por debajo da estima que eh, que se esperaba obtener de ingresos de este proyecto, que era como muy baja 29 millones de dólares. Es decir, muestra este, esta valoración contingente que eh, cuando se explica a las personas los beneficios que se pueden obtener de un cambio en la gestión ecosistémica para hacer eh, esa gestión más sustentable desde todos los puntos de vista, aunque coste más dinero, los beneficios que se obtienen son mm, o suficientemente altos como para que la gente esté dispuesta a pagar por ellos. Se queremos ver un exemplo máis local, pois podemos ver este do Parque eh, Natural do Monte Aloia, extraído do libro de Manuel González, eh, Funcións Ecolóxico Ambientais do Monte en Galicia, unha perspectiva económica, un libro que vos recomendo ler e que tedes disponible na biblioteca. Bueno, pois aquí está unha tabela do cálculo da valoración económica do Parque Natural do Monte Aloia, empregando tanto o valor que sería do método do coste do desplazamento, que acabamos de ver, o e, eh, un, un valor contingente también eh, quiero resaltar por ejemplo que aquí el valor de mejora del parque con frondosas es decir que el eh, estado interviniese para aumentar la proporción de, fr de frondosas en ese ambiente pues es o suficientemente alto como para eh, 32 euros por, eh, por hectárea eh, y aquí perdón 32 19 sería uh, o equivalente a los 6.000 uh, euros que aparecen aquí, que serían 6, 6, 6 millones de pesetas, 32 uh, pusen o cambio a euros, y aquí o que sería um, en pesetas por hectárea, esto sí está en euros, 42,92 euros por hectárea, que sería lo que la gente estaría dispuesta a pagar. Es decir, que también aquí uh, consideramos que uh, este beneficio ambiental sería um, muy por arriba. do, o sea, a xente está disposta a pagar moito máis do que realmente a administración está empregando ou estaba empregando porque isto xa é do ano 2000 na eh, valoración ou na xestión deste parque natural. Para rematar con estas cuestións, pois pues, algunhas podemos hm eh, poner algunas ideas aquí para, para pensar, para debatir, para meditar sobre ellas. La economía ecológica considera a la especie humana como parte de los ecosistemas y e, por lo tanto a nuestra economía forma parte de esa economía total. Eh, no podemos sustituir todos los servicios de los ecosistemas mediante la tecnología. Si eh, aceptamos esta premisa, porque eh, cada vez hay más evidencia de esto, pues también. Eh, estaremos dispuestos a gestionar los nuestros ecosistemas de maneras diferentes. También asume eh, o reconoce la economía ecológica que o prezo do mercado que se pon a natureza non captura a esencia de todas as complexidades que están detrás do funcionamento dun ecosistema. É dicir, a economía ecolóxica defende que non hai unha única maneira de calcular costes-beneficios, non hai unha única conmensurabilidade. E se non hai unha única conmensurabilidade, se non todo se pode reducir a un prezo en diñeiro, entón temos dificultades para chegar a unha conclusión que se xa eh, claramente aceptada por todos. ¿no? Eh, na economía de mercado que temos actualmente pues está dando unhas tasas de, de desconto que, como comentábamos antes, da, favorecen eh, o consumo óse porque devalúan o futuro. Se enter en conta canto é escaso o ben natural. E, ademais, por exemplo, se se trata dunha especie, Eh, si damos un valor, aunque que sea alto, si a especie ten eh, una utilidad es consumida por la nuestra sociedad. Eh. O sistema de mercado actual non vai dar lugar a unha conservación desa especie, vai dar lugar a unha extinción. E desto temos xa moitísimos exemplos, sobre todo nas especies explotadas na, na, na pesca, pero tamén noutros ámbitos. Non? Este autor Norgar pois, indica precisamente que os prezos nunha economía de mercado clásica non reflíten correctamente a escaseza porque non temos información perfecta de cale a reserva de esos recursos y tampoco de cómo se podría modificar cambiando a forma de explotación. Eh, más ideas, por ejemplo, a resolución de los problemas de explotación de recursos no se puede tampoco sobresimplificar con modelos de optimización por lo valor marginal que vimos antes, porque eso es solo una manera de entender el funcionamiento de esos sistemas y se recomienda, por ejemplo, usar un umbral, un lumiar mínimo de seguridad, buscar una manera de preservar parte del sistema sistemas para tener ahí una especie de reservorio para el futuro. Eh, os modelos económicos clásicos pois maximizan a utilidade, pero é unha utilidade que se emprega hoxe, sen ter en conta esa sustentabilidade a máis longo prazo. E, sobre todo non se ten en conta en moitos destes cálculos, pois que eh, os recursos se están consumindo. están siendo cada vez más escasos y si son cada vez más escasos y tenemos por lo tanto en el futuro dificultades para obtenerlos eh, o que a, actualmente estamos a hacer pues no favorece una sustentabilidad esto requiere por lo tanto que tengamos una a, estimación o más precisa posible de cale o efecto da nosa actividade económica sobre o funcionamento dos ecosistemas para poder ter ou tomar decisións que estean baseadas na maior información científica posible, na de maior calidade posible. Eh, rematamos entón este tema con eh, unha última cuestión que é o que se denomina a trasedia dos bens comunais que foi unha idea proposta xa nos anos 60 para entender por que eh, certos eh, Servicios ou certos ecosistemas que están sendo xestionados por eh, comuns, é dicir, por terras comunais, por exemplo, ou na, no caso da pesca, que os organismos non están sometidos á xurisdicción de un solo país, pois nese caso que eh, os bens comunais tenden a ser sobreexplotados por una cuestión casi meramente psicológica, Por ¿no? ejemplo, pues, con vacas en un prado. Aquí tenemos un par de ejemplos de masas de vacas de prados. Eh, imaginemos que tenemos una finca con capacidad de carga para 100 vacas que da a capacidad de producción de leite para esas vacas. Están viviendo bien, pero no cabe más de 100. Eh, se producen uns 30 kilos de leite por día que é o valor medio na provincia de Lugo actualmente e tiberemos 20 propietarios cada un deles con 5 vacas se un propietario aumentase o número de vacas eh, e pasase de 5 a 6 ainda sabendo el mesmo que a eh, cada unha das súas vacas pasaría un pouquiño de fame por polo tanto iba a perder algo de producción de leite supoñamos que perde só un 1% o que significa que en vez de producir 30 kilos por día vai producir 29,7% Debería aumentar a sus vacas. Ese fue un cálculo, pues ten 5 vacas por 30 kilos actualmente, son 150 kilos de leite por día, pero ese PON6 tendría nada menos que 178 kilos por día, a pesar de perder eh, producción por cada vaca. Obviamente, el truco de esto está en que los eh, beneficios de sobreexplotar. Son os que concentra este propietario, mientras que os costes das, desa sobreexplotación están indo a todos os demais propietarios. Os dazanobre propietarios restantes perían perder a productividade das súas cinco vacas e estarían, polo tanto, tamén tentados para um, aumentar o número de vacas e pasar cada un deles a seis, ou a sete, ou máis, co cual acabaríamos sobreexplotando porque todos estarían pasándose do nivel óptimo y eh, finalmente el resultado es que eh, ese recurso se sobreexplota porque no está controlado eh, de una manera correcta porque todos tenemos tendencia a un máximo beneficio ahora ¿no? como caso de conservación claro de este asunto pues por ejemplo el lobo en Galicia una especie emblemática que debe pagar los gastos de conservar especies de depredadoras como o lobo que, que son tan problemáticas para certos segmentos da poboación. Estatísticas antiguas, aquí vos poño isto do ano 1990, número de causas de mortalidade identificadas do, do gando, en función perdón estos son los lobos matados y estos son los danos producidos por los lobos para el ganado vacún, equino, ovino e caprino o casos donde no se podía distinguir entre ovino e caprino. Y estos serían un número de cabezas de gando que fueron atacadas por los lobos en este periodo entre janeiro y octubre de 1988. e canto costa realmente isto, porque eh durante moitos anos a sociedade non pagou aos gandeiros por estes danos. E, últimamente si sí se está pagando e o que nos está costando realmente sería 6 céntimos por cada persoa, eh, como se presenta neste recorte do Faro de Vigo de eh, 2012, é dicir realmente manera de conservar esto eh, bastante elevada. Los gastos aquí están desde año 2006 hasta 2010, serían el número de expedientes eh, que la Administración recibió, el número de individuos de cada tipo de, gandeira, de, de cabana gandeira que fueron atacados y la compensación que hubo que pagar a esos gandeiros precisamente por esos danos. Como vemos aquí, son cantidades perfectamente asumibles. Por, por la sociedad eh, galega, porque son 166.000 euros anuais, un poco más ahora, pero dentro de una cantidad de que, como ponía la imagen anterior, representan por cada galego 6 céntimos eh, anuais. Eh. Evidentemente, pienso que mm, por estas cantidades podríamos mm, permitirnos el uso de pagar de los gandeiros susto o que é, o que necesitan e o que é susto que reciban, porque non teñen por que eles pagar os costes da, da, da conservación do lobo exclusivamente. Teñen que ser, eh, dende un punto de vista ético, eh, asumidos por toda a sociedade. Ben, con isto rematamos o tema dedicado a estes aspectos moi moi básicos de economía da conservación.